Que tal, como están? Benvidos. A noticia do día hoxe en Santiago cheganos dende o ámbito deportivo. Está protagonizada por alguén que non é compostelán, pero como se o fora. Falamos da despedida das canchas de baloncesto de Oriol Junllent, que foi un emblema nos últimos anos dentro do Obradoiro, que finalmente ten que retirarse ou non poder recuperarse dunha lesión dese onllo que sufriu a temporada pasada. Soa atópico dicir esta frase de o xogador compareceu visiblemente emocionado, pero neste caso é como mellor se resume a despedida ante os medios de Oriol Junllent, e que o pívot mostrouse esta mañá realmente emocionado nunha sala de prensa na que quedou claro o importante que foi e será no Obradoiro. Oriol estivo acompañado polo corpo técnico, traballadores do club, membros da directiva, afeccionados e compañeiros de equipo como Rafa Luz ou Corbacho. O xogador catalán, pero compostelán de adopción, deixa o baloncesto con 38 anos e tras unha longa traxectoria. E non o deixa pola idade, senón porque o seu xeonllo dixo basta. Me siento un hombre muy afortunado. Tengo que colgar las zapatillas, pero me llevo mi bolsa cargada de cariño, buenos amigos, gracias a todos y hasta siempre. Así de natural se mostrou Oriol. A altura e a corpulencia non contan á hora de falar de sentimentos, porque definitivamente o baloncesto é un sentimento. O xogador despedíase despois de escoitar a uns non menos emocionados Moncho Fernández e Rafa Luz. He sido su último entrenador profesional, lo cual para mí es un honor y un orgullo, ¿no? Después de la trayectoria que Óscar describió. Y lo único que quiero hacer es aprovechar para darte las gracias y decirte que te quiero mucho. Se acaba la carrera de un grande, ¿no? No solo el grande como jugador, porque todo el mundo cuando habla de Uri habla como jugador. Y yo voy más allá, ¿no? Estuve 2 años con él y me acuerdo muy bien de que después de cada temporada alguien triunfaba, alguien de su posición triunfaba, como fue el caso de Salah o de Mike. Y eso sin duda para mí es la imagen que tengo yo de Uri, de alguien que piensa mucho más allá de su papel. Oriol Junllent chegou ao Obradoiro na temporada da súa volta á ACB. Foi unha viaxe de ida e volta porque só estivo un mes substituindo a outro xogador, pero non foi a viaxe definitiva porque volveu e para quedar, para vivir os mellores anos, os máis grandes acontecementos dun Obradoiro que será sempre o seu equipo. Unha temporada en LEB e un ascenso á Liga Endesa, lograr a permanencia e incluso xogar un play-off van unidos a Oriol. A súa camiseta, o número 15, será retirada polo club e que a retirada dun deportista non é o mesmo que calquera retirada. Moita sorte na nova etapa. Yo quería retirarme las pistas, muchas veces lo he dicho, ¿no? Y tal como estaba me encontraba muy a gusto. Mucha gente habla de la edad, pero mira, Panko, Sabané, que están triunfando. Ahora la del jugador profesional se alarga mucho, ¿no? Yo quería superar al gran Chichi Creus y a ver, ya llegar hasta Middleton ya hubiera sido más complicado, ¿no? Pero tenía mucha energía y muchas ganas de poder seguir y creo que podía haber seguido unos cuantos años más, ¿no? Eso espero, la intención es volver, ¿no? Ahora, cuando se me retire la camiseta, pues me voy a ir a Granada, pasar el verano y luego la intención es volver a Bertamiráns y a Santiago. La clase y el talento lo va a seguir teniendo y yo creo que tiene que ser un espejo para muchos jugadores, ¿no? Es un jugador con mucha clase y sobre todo los valores que no se ven, ¿no? En la pista, que ejerce durante los entrenamientos y fuera de ella. Es algo a valorar y a tener en cuenta, ¿no? Y yo creo que la afición del Obradoiro pues
le va a dar su reconocimiento que se merece y lo ha sido todo, ¿no? Para el Obradoiro. No le hacía falta saltar porque era tan listo dentro de la zona que a base de sus movimientos de pies y su inteligencia, pues ya viste como el último año antes de lesionarse estaba siendo de los mejores, ¿no? Lo que demostró en Santiago con la gente, con los colegios, con la implicación, el compromiso, la generosidad que tiene, para mí será siempre el eterno capitán. Máis cousas, seguimos a voltas co semáforo instalado a finais do ano pasado ás portas do Instituto Rosalía de Castro. Os socialistas denunciaron hoxe a falta de información ao respecto por parte do goberno local e tamén a inseguridade que din provoca o feito de que este semáforo estea apagado. O concelleiro de Mobilidade, Alejandro Sánchez Brunete, explicou os motivos para a súa instalación e tamén os motivos da demora na súa posta en marcha. O concelleiro do PSOE Álvaro González achegouse hoxe ás inmediacións do Instituto Rosalía de Castro para denunciar in situ a situación provocada pola instalación dun semáforo que, por certo, aínda está sen funcionar. O edil critica que a decisión de implantalos non pasara pola Comisión de Casco Histórico. Ademais, Álvaro González asegura que pediron información ao respecto da que non houbo resposta. O concelleiro socialista insiste en que este semáforo agora apagado provoca inseguridade. Dende finais do ano pasado, como se dixen, e non funcionan. O único movimento que vimos é, aproveitando a Semana Santa, moveuse un dos semáforos 1 metro. Non sabemos por qué, non sabemos nada, e o peor de todo é que durante este mes temos xa constancia de que houve varios sustos, en plan de nenos que saen do instituto, dada a confusión que crean os semáforos, porque os condutores ven o semáforo e xa non saben se parar, se non parar. O concelleiro de Mobilidade explicou que existe un informe técnico que xustifica a instalación deste semáforo, documento, o que, por certo, tiveron acceso hai tempos socialistas. Alejandro Sánchez Brunete deu os motivos polos que de momento o semáforo permanece apagado. Por unha banda, trátase dun asunto técnico e por outra, queren facer unha activación progresiva de cara aos alumnos do instituto. O que imos facer é deixar rematar o curso, activalo pensando sobre todo nos turistas que van a visitar a cidade, que van a cruzar por aí, porque esa é unha zona de conexión entre o que é a Alameda e o casco histórico, e cando vai a comenzar o curso, o que imos facer é desenvolver algún tipo de actividade pedagóxica, e ademais na policía local, unha oficial de policía que está especializada en todo isto, para facerlle ver aos alumnos as vantaxes do semáforo para si mesmos, non? E que eso conleve unha mellor aceptación do mesmo. E incluso podemos valorar no mes de setembro unha activación horaria do semáforo progresiva e adecuada aos ritmos de paso dos alumnos. Sánchez Brunete lembrou que pola zona pasan 8.000 vehículos ao día e cruzan preto de 2.000 alumnos do instituto só nunha mañá. E hoxe falamos tamén do programa piloto que está en marcha na Avenida de Barcelona e que, ao parecer, está a colleitar un gran éxito. De feito, o Concello vai ampliar as prestacións do servizo desta aplicación que, vía móvil, permite reservar unha praza de estacionamento. Con case 700 usuarios e máis de 3.000 reservas de praza, o proxecto piloto Aparcar, posto en marcha na Avenida de Barcelona, segue a dar pasos adiante. Así o confirmaba o concelleiro de Mobilidade, que anunciou que a vindeira semana introduciránse cambios no sistema para mellorar o servizo. Como lles contamos, a aplicación permite aos condutores atopar a praza de estacionamento libre máis próxima ao seu destino na rúa e reservala con tan só un clic. A principal novidade que se vai incorporar agora pasaría por darlle vantaxes aos residentes, con máis tempo de estacionamento e co bloqueo de prazas cando exista unha alta demanda. Para que os residentes ben poidan ter máis tempo de estacionamento. Actualmente a rotación está en 3 horas e temos pensado ampliálo no caso dos residentes a 5 horas e incluso para, de algún xeito, bloquear a posibilidade de estacionar cando se chega a unha determinada ocupación. Quero dizer, se calquera usuario, os usuarios van ocupando o 80% das 55 plazas, cando cheguemos, por exemplo, ao 80%, que queden bloqueadas en previsión de que poida chegar algún residente. Aínda que haberá que esperar a que remate o proxecto piloto, alá por finais de maio, todo parece indicar que a intención do Concello é sacar adiante esta ferramenta e poñela en marcha noutras zonas. Cabe salientar que a aplicación recibiu 2 premios no 5º Congreso Nacional de Innovación en Servizos Públicos. Doutra banda, o Concello presentou Participap, unha nova aplicación de participación cidadá incluída na iniciativa Smart Diago.
O obxectivo non é outro que coñecer a opinión dos veciños sobre temas relevantes para a cidade. O BNG ven organizando dentro da súa campaña os chamados Cafés para 5, unhas reunións nas que quedan con persoas da cidade de diversos ámbitos para falar da situación de Santiago. Pois ben, hoxe esta reunión tivo un toque especial porque nela participaron personaxes como Rosalía de Castro ou as Dúas Marías. O BNG Asambleas Abertas organizou esta mañá un curioso encontro enmarcado nas reunións chamadas Café para 5 que ven mantendo nos últimos tempos con cidadáns pertencentes a diversos ámbitos. Esta foi unha cita moi particular, xa que nela participaron recoñecidos personaxes da nosa cidade, de maneira simbólica, iso sí. O Bloque recuperou para este café figuras como a de Rosalía de Castro, moi interesada nas medidas a tomar para fortalecer a lingua e a cultura galegas, ou o que fora alcalde da cidade Ánxel Casal, que preguntou ao BNG que fará para democratizar a vida política. As Dúas Marías mostraron o seu interese polas desigualdades sociais, mentres que o arcebispo Diego Xilmírez preguntou polas aglomeracións de turistas e polo pago de impostos por parte da Igrexa. Os personaxes fixeron un percorrido por Santiago antes de sentarse a charlar no Café Literarios da Praza da Quintana. Orixinalidade non lle faltou a esta iniciativa do BNG. E a menos dun mes para a celebración do Día das Letras Galegas, a plataforma Queremos Galego xa está ultimando os detalles das súas celebracións para conmemorar esta data. Baixo o lema Galego Garantía de Futuro, o colectivo quere reunir a milleiros de persoas nas manifestacións que terán lugar ese día nas 7 principais cidades galegas e tamén en Foz. A plataforma Queremos Galego xa ten toda a maquinaria en marcha para sair á rúa o vindeiro 17 de maio, Día das Letras Galegas. O colectivo convocou manifestacións nas grandes cidades galegas e tamén en Foz, baixo o lema Galego Garantía de Futuro. Cremos que o galego é garantía de futuro porque é o noso principal sinal de identidade e é precisamente a garantía de existencia de Galiza como pobo. Non hai ningún pobo no mundo que poida progresar de costas a súa lingua. De feito, todos os povos do mundo desenvolvidos socialmente teñen a súa lingua como un dos principais elementos tamén de progreso. Unha vez máis, Queremos Galego amosouse moi crítico ca Xunta que acusou de actuar contra o noso idioma, reducindo a súa presenza no ensino entre outros ámbitos. É por iso que lle piden á cidadanía galega que saia á rúa para defender o noso. Con isto damos xa paso a algunhas propostas a nivel cultural para o seu tempo de lecer, suxestións que lles traemos, como sempre, na nosa axenda.
Imos ver como se presenta o tempo para os próximos días, información que nos trae Meteo Galicia. Mañá xoves as nubes irán en aumento a medida que avance a mañá para cubrir toda a comunidade durante a tarde, deixando algunha chuvia de carácter feble, precipitacións que serán moderadas á noite. As temperaturas mínimas descenderán, pero as máximas manteránse sen cambios. O venres pola mañá teremos chuvias de intensidade moderada. A partir do mediodía, a situación será cambiante, con apertura de claros, pero tamén chubascos illados. As temperaturas mínimas ascenderán de xeito moderado, mentres que as máximas continuarán sen cambios. En canto ao sábado pola mañá, os ceos estarán cubertos con chuvias febles na metade oeste e con intervalos anubrados no leste. Á tarde as chuvias serán generalizadas. As temperaturas mínimas non experimentarán cambios, mentres que as máximas sufrirán un lixeiro descenso. Mañá xoves teremos de novo unha xornada inestable en Compostela. Comezará o día con ceos con nubes e claros que darán paso a ceos máis cubertos e chuvias, sobre todo pola noite. As temperaturas manteránse sen cambios. En canto ao venres, amenceremos con chuvias intensas que darán paso a unha situación máis cambiante pola tarde, con nubes e claros e posibilidade de algún chubasco illado. As temperaturas continuarán sen cambios. O sábado agardamos unha nova xornada de inestabilidade con ceos cubertos e chuvias generalizadas máis probables cara á tarde. As temperaturas baixarán ata os 11 graus de mínima e os 13 de máxima. Con isto rematamos por hoxe o noso espazo informativo. A continuación imos seguir falando de actualidade co voceiro do PSOE en Santiago, con Paco Reyes, que nos vai acompañar no plató do Preguntoiro. Volvemos agora, graciñas por atendernos.